Madeira 100% lucense. Con este material de primeira calidade construirás en Lugo o Impulsa Verde, o primeiro edificio público de Galicia elaborado na súa totalidade con madeira autóctona certificada, que xa se comezou a serrar a principios do mes de setembro aquí en Alfoz. Ten que ser unhos troncos dun diámetro bastante grande, 30 arriba, porque a madeira é ancha, debe levar pouco nudo, é para facer laminado, e aparte deso, tamén vai madeira á vista. Entonces a madeira ten que pasar un proceso secado entre un 12 e un 14% de humedad. A alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, e o deputado provincial Pablo Rivera visitaron as instalacións do serradoiro Hijos Ramón Rubal para coñecer os primeiros pasos deste proxecto pioneiro. A empresa ubicada en Alfoz suministrará 430 metros cúbicos de madeira de pino como esta para a fabricación do taboleiro do edificio. Vai a ser un edificio no que emita un 90% menos de CO2 e que ademais isto vai a supoñer máis de un 70%, casi un 74% de aforro enerxético. Sostibilidade como un dos eixos prioritarios do Impulsa Verde, aos que se sumará outro gran obxectivo. Dinamizar a economía a través da nosa materia prima, do produto autóctono, en este caso do sector forestal, que xa en Galicia supón o 2% do PIB, en Lugo o 8% do PIB e con capacidade de crecemento, polo tanto estamos a falar que estamos a construir as cidades sostibles do futuro a través de elementos autóctonos. Un proxecto innovador baixo selo Life Lugo máis biodinámico, onde Concello e Deputación de Lugo xunto ao USC unirán forzas. Falamos dese concepto de economía circular, de economía verde, polo que tamén aposta a Deputación de Lugo, que consiste en poñer en valor a ver a todos eses produtos, como é a madeira, neste caso unha madeira autóctona, pola que se aposta, e que o millor pois, se permaneceu durante moitos anos de costas. Entón, hai que empezar a poñer en valor esos produtos que temos de calidade. Un revulsivo para o sector agroforestal da nosa provincia que xa está a coller impulso en concellos como o de Alfoz. Dado que é unha forma máis de darlle salida á madeira, e alegro-me moito que elixiran unha empresa de Alfoz para facer ser copartícipe deste proxecto tan ambicioso. Madeira autóctona que viaxará ao longo do mes ata o País Vasco para a fase de contralaminado e seguir así dando pasos para a construcción na zona da Garabaya, do xerme dese primeiro barrio multiecolóxico de España.